falar polo móvil, conducir, prender a luz, andar no ordenador, facer unha radiografía, ter fibra óptica... Nada disto sería posible sen a minería. Somos conscientes disto? Gústanos? Contocho agora nesta nova entrega de RDG News. Un estudo recente realizado por unha empresa en colaboración co goberno español deixa datos relevantes sobre a minería e desmonta algúns mitos. Algo máis da metade dos galegos saben que este sector é clave e un 55% pensan que hai que impulsalo decididamente. De feito, 3 de cada 4 galegos non manifestan oposición a que abra unha mina preto do seu lugar de residencia. Polo contrario, moita xente, case un terzo da poboación, aínda asocia a minería a unha industria do pasado, a pesar de que hoxe está altamente regulada e cumpre cos estándares ambientais máis exixentes. Podes saber máis sobre isto consultando o noso blog, entrando en www.rdg.gal.